Xa estamos en directo. Moitas grazas a todo o mundo que está aquí presente. Primeiro de todo, quero me presentar. O meu nome é Luís Díaz Allegue. Eu son investigador e profesor na Universidade URJC de Madrid, no Departamento de Enxeñería Química e Enxeñería Medioambiental. Antes de nada, quería dar as grazas á Institución Galega de Ciencia e á Deputación da Coruña por convidarme a dar esta charla, que é unha charla que está enmarcada dentro do 12º día da ciencia en galego. Tedes outras charlas que xa están gravadas no canle de YouTube Diga Ciencia, por se as queredes ver. Bueno, antes de comezar, eu vou falar da economía circular e a bioeconomía e un chisco da investigación que estamos a facer na miña universidade no eido da economía circular e a bioeconomía. E quería decirvos que se tedes calquera dúbida, calquera pregunta, podedela facer no chat de YouTube, porque teño os meus compañeiros, tanto Xacobo como Inés, que están a moderar e a recuperar as preguntas que eu vou a contestar ao final da charla. E tamén quería decir que ao final da charla imos a facer un xogo o cal vais a facer a través da páxina de kahoot.it, pero para xogar necesitades un pin ou unha contrasinal que vou vos a dicir ao final da charla. Ben, unha vez comenzada a introdución, vou comenzar a clase, ou a presentación, máis ben. A miña presentación, como dixen, vai falar de economía circular e bioeconomía. Entón, a primeira pregunta que nos facemos é... perdoade. Que é a economía circular? Moi ben, a economía circular é un modelo de produción e consumo no que dáse prioridade ao alquiler, a arranxar e a reutilizar e, sobre todo, a reciclar tanto as materiais como os produtos que consumimos no día a día. Pero, para intentar entender que é un pouco máis a economía circular, imos a explicar que é a economía lineal, que é a economía que estamos a utilizar agora mesmo nas nosas sociedades. A economía lineal é unha economía que utiliza a extracción, a produción, o consumo e, por último, tirar o lixo todos os produtos que estamos a producir. Claro, estamos extraendo da nosa natureza ou do noso planeta os recursos, estamos a producir en masa e a consumir en masa certos produtos e bens de consumo e, por último, estamos a tirar e a esquecer esos produtos no lixo. Obviamente, todos entendemos que este modelo ten un problema. Se estamos a facer isto en continuo, o noso planeta ten un límite. Entón, non podemos estar a extraer recursos da natureza e do planeta de maneira continua. Ergo, chegará un momento no que o límite do planeta marcará o límite desta economía lineal. Entón, podemos determinar que este tipo de modelo productivo é un modelo insostible, por varias razóns. A primeira é que ten un alto consumo enerxético. Un consumo enerxético baseado en combustibles fósiles, por exemplo, o petróleo, o cal é un recurso non renovable e un recurso que afecta gravemente o cambio climático. A parte, este modelo esgota os recursos do planeta. Tal e como xa expliquei, os recursos do planeta son limitados. Se estamos continuamente a extraer recursos do planeta, haberá un momento onde esgotaremos estos recursos. Tamén contamina. Se estamos a tirar o lixo todo o rato estes recursos, temos que tiralos principalmente en vertedoiros ou vertedoiros con sorte ou senón na natureza. E por último, contribúe ao cambio climático. Se estamos a manter un modelo de produción de alto consumo enerxético, estamos a manter un modelo de produción que contribúe ao cambio climático e contribúe á destrucción do noso planeta. Pero non soamente é un modelo insostible, tamén é un modelo inxusto. Sendo cautos, o 20% da poboación consume máis do 80% dos recursos. É dicir, hai unha parte do planeta, hai unha parte da sociedade que está a consumir máis recursos que o resto da sociedade.
España, por exemplo, necesitaría 2 veces e media a súa superficie para extraer todos os recursos que necesita para os produtos que consume nun ano. Que está a facer España para poder satisfacer as súas necesidades de consumo? O que está a facer España é deslocalizar tanto a extracción como a produción desos produtos a outros países. E nós, o único que estamos a facer é consumir e tirar o lixo. Obviamente, este modelo ten as súas limitacións e ten que mudarse a outro modelo. Ese modelo é o que estamos a falar, a economía circular. Cal é, para min, o pilar desta economía circular? O pilar é o ecodiseño. É dicir, a partir de agora temos que diseñar todos os produtos e materiais que estamos a consumir de maneira que podan ser reutilizados, arranxados, alquilados ou reciclados. Desta maneira, todos os recursos que entran no noso modelo productivo vanse ir reducindo ata cero, porque todos os materiais van a poder ser reutilizados e reciclados. Pero non é o único paso diferente en comparación á economía lineal. A economía circular tamén ten un modelo de produción diferente. O modelo de produción ten que estar baseado na eficiencia enerxética. Temos que reducir extremadamente o consumo enerxético que temos na nosa produción. E o consumo enerxético que estamos a consumir ten que ser baseado en enerxías renovables. Porque senón o sistema non é sostible. A parte o consumo tampouco é o mesmo que temos na economía lineal. Ten que ser un consumo consciente. Que quere dicir isto? O consumo ten que ser un consumo no que alarguemos a vida útil dos produtos ao máximo posible. E tamén ten que ser un consumo no cal ten que ser un consumo de cercanía. Pero chegado un momento, sempre vai chegar un momento no que os nosos produtos non os queramos utilizar máis. Entón, nese momento, o primeiro paso da economía circular é a reutilización e a reparación destes produtos. Por exemplo, se eu, un exemplo dun textil, se eu non quero utilizar máis esta camisa, teño que intentar reutilizala, que sexa outra persoa a que a utilice, por medio da venda de segunda mão. Ou, se ten algún burato ou algunha deficiencia, pode repararse para que poda volver a ser reutilizada por outra persoa. No caso de que xa non poda volver a ser reutilizada, chega o paso da reciclaxe. Que significa reciclaxe? Pois significa desmontar este produto en pezas máis pequenas que podan volver a entrar no modelo de producción. Un exemplo moi típico que podemos pensar é o do móvil. Un móvil nunca está pensado, ou por agora non está pensado, nun modelo productivo de economía circular. Está pensado para ter unha vida útil moi baixa, normalmente non se pode reparar nin reutilizar, e é moi difícil o seu reciclaxe. É dicir, temos que mudar a forma de producir móviles para basearse nun ecodiseño no cal estes móviles podanse reutilizar, reparar e reciclar. Ergo, debemos de deixar de pensar soamente nas 3 Rs, que son reciclar, reducir e reutilizar, e comezar a repensar o noso modelo productivo nas 7 Rs, que son reciclar, rediseñar, reducir, reutilizar, reparar, renovar e recuperar. É un sistema moito máis complexo, pero un sistema sostenible, xusto e agradable co medio ambiente. Pero isto da economía circular non é algo novidoso, é algo que levamos a facer na nosa sociedade dende fai moitos anos. Por exemplo, un artigo escrito por Gumersindo Feijóo Costa, que é un catedrático de Enxeñería Química da USC, que é a miña antiga universidade, escribiu, por exemplo, que a vieira galega, é un exemplo de economía circular. Por qué? Porque é un produto que extraemos do mar, unha vez consumido, temos unha cuncha que podemos reutilizar. Podemos reutilizala como instrumento musical, podemos reutilizala como instrumento de cociña ou incluso como instrumento para a construcción. Como vedes na imaxe de arriba, hai unha igrexa, non recordo o seu nome, da Illa da Toxa,
que utiliza a cuncha para facer un elemento de construcción. Pero chegará un momento onde non podamos reutilizar esta cuncha. Entón podemos reciclala. E como podemos reciclala? Podemos reciclala porque basicamente a cuncha está formada por óxido de calcio. Este óxido de calcio podemos esmagalo e expandilo pola terra, porque como sabedes, a terra en Galicia é principalmente ácida, entón podemos expandir este óxido de calcio para basificala e mellorar os cultivos que temos en Galicia. Pero aparte de ser unha cousa do pasado, tamén unha cousa do futuro. Tanto Europa, como España, como Galicia, teñen plans para desenrolar a economía circular nos seus territorios. En que consisten estes plans? Pois principalmente en 3 pilares. O primer pilar é a aumento da eficiencia enerxética no modelo de produción. O segundo pilar é a reducción da extracción de produtos necesarios para a nosa produción. E o terceiro pilar, e para mí o máis importante, é a creación dun texido económico referente a alquiler, a reutilización e a reparación e o reciclaxe dos produtos que xa temos na nosa sociedade. Ergo, vanse a crear moitísimos postos de traballo na próxima década referentes á economía circular. Vale, que é a segunda parte desta charla? A segunda parte desta charla é a bioeconomía. A bioeconomía non é outra cousa que unha parte non pequena da economía circular, pero que refírese a todo o que ten que ver dentro da economía circular coa materia orgánica. E que sectores afectan principalmente? Pois o sector agroalimentario, o sector forestal, os residuos orgánicos e as augas residuais. E cal é a definición canónica de bioeconomía? Pois, segundo a Comisión Europea, é a produción sostible de recursos renovables procedentes de ambientes terrestres, pesqueiros e acuícolas, e a súa conversión en alimentos, bioprodutos ou bioenerxía, así como bens públicos relacionados. Fácil, non? Pois, cal é o pilar principal da bioeconomía? Pois son as biorefinerías, que é calquera método de produción de bioproductos ou bioenerxía baseándose en materias primas renovables, pero tamén tendo en conta que hai que cerrar o ciclo tanto da auga, da enerxía, dos nutrientes e do carbono. É dicir, temos que producir o mínimo porcentaxe de residuos posibles na produción dos nosos produtos. Que tipos diferentes de biorefinerías hai? Pois moitísimos. Hai moitísimos tipos diferentes de biorefinerías baseados en diferentes tipos de materias primas, que poden ser, sobre todo, residuos, moitos tipos diferentes de procesos, tanto químicos, como termoquímicos, como bioquímicos, e incluso mecánicos, para producir diferentes tipos de bioenerxía e bioprodutos. Que é a bioenerxía? Pois a bioenerxía pode ser electricidade ou calor producida por procesos sostibles. Ou pode ser tamén o bioetanol, ou pode ser un vector enerxético como é o biohidróxeno, producido por procesos sostibles. E cales son bioproductos? Pois poden ser fertilizantes, poden ser alimentos, ou pode ser calquer tipo de biomaterial o cal este producido mediante materias primas renovables e procesos biosostenibles. Vale, pero que tipos de biorefinerías hai? Hai biorefinerías de primeira xeración, as cales utilizaban principalmente azúcares facilmente digeribles, por exemplo, o bioetanol producido en Estados Unidos mediante millo, ou o bioetanol producido principalmente por caña de azúcar en Brasil, as cales teñen un problema moi grande. Este problema das biorefinerías é a competición directa coa produción de comida. É dicir, se nós producimos millo ou azúcar de caña para producir biocombustibles, estamos a competir coa produción de comida, tanto en auga doce como en terra arable. Para isto, pasouse ás biorefinerías de segunda e terceira xeración, onde só estamos a utilizar residuos principalmente, residuos ou biomasa.
Estos residuos ou biomasa teñen un problema principal, que son dificilmente biodegradables, teñen unha estructura lignocelulósica, o cal é máis difícil de procesar, pero ao cambio reduce a súa competición coa produción de comida, co cal non ten tantos problemas éticos. Entón, asumimos que a materia prima máis abundante e máis facilmente accesible en todas partes do planeta son os residuos. E os residuos, principalmente, os residuos urbanos producidos por habitante. En España sabemos, según o INE, o Instituto Nacional de Estadística, que cada persoa produce máis de 470 kilogramos de residuos urbanos ao ano por habitante. En España é un pouquiño máis baixo, de media, son case 400 kilogramos ao ano por habitante de residuos sólidos urbanos. E de que están compostos estos residuos sólidos urbanos? Pois cerca do 60% son materia orgánica, a chamada FORSU. FORSU significa a fracción orgánica dos residuos sólidos urbanos. Mais do 40% destes residuos é materia orgánica. Esta materia orgánica está principalmente composta por residuos de comida. Pero tamén están o papel e o cartón, ou madeiras, ou outros tipos de residuos que tamén é materia orgánica. Entón, a miña pregunta é, se estamos a reciclar o vidrio, que é un 7%, o plástico, que é un 10%, tería sentido reciclar a materia orgánica de maneira separada, non é? Pois iso xa se está a facer en Madrid, mediante recollida selectiva en contenedores de tapa marrón, onde estamos a recoller nas nosas casas a materia orgánica de maneira separada e tirándola nestos contenedores de tapa marrón. En Galicia xa se está a facer nalgúns sitios, pero chegará a toda Galicia no próximo ano, ou no ano 2023, xa que a Estrategia Galega de Bioresiduos e Residuos Municipais mobilizará o ano que ven 60 millóns para mellorar a recollida separada e camiñar cara á economía circular. Entón, o ano que ven, todos vós tedes que recoller e reciclar na vosa casa a materia orgánica de maneira selectiva para tirala no contenedor de tapa marrón. E que podemos facer con estes residuos? Pois agora mesmo non é moi alentador o que estamos a facer co tratamento dos residuos urbanos. Mais do 50% destes residuos rematan nun vertedoiro. Nos últimos 10 anos hemos mellorado moitísimo no tratamento destes residuos, pero aínda só un 37% destes residuos terminan en recuperación ou reciclaxe. Un 12% terminan en incineración, xa sexa con recuperación enerxética ou sen ela. E da FORSU, a fracción orgánica, soamente un 17% termina nos procesos de digestión anaerobia ou compostaxe. Que son estes procesos? Pois, por exemplo, a compostaxe é un proceso biolóxico aerobio, é dicir, utiliza o oxígeno para biodegradar a materia orgánica utilizando microorganismos ou organismos pequenos como as miñocas. Hai en moitos colexios e institutos de Galicia e de outras partes do Estado onde estánse a poñer composteiros pequenos onde os rapaces poden aprender a utilizar este tipo de proceso para producir compost. Que é o compost? Pois finalmente o compost é un produto que pode utilizarse como abono para a terra para mellorar os cultivos. E que tipo de variables podemos estudar, cambiar e utilizar para mellorar o tipo de compost que estamos a producir? Pois o pH, a temperatura, a humidade e a relación carbono-nitróxeno da nosa materia orgánica. Este é un proceso aerobio. Pero, se o proceso fora anaerobio, é dicir, non utilizase oxígeno na descomposición da materia orgánica, dos residuos orgánicos, sería un proceso de digestión anaerobia. Este proceso, en vez dun composteiro aberto, ten que producirse nun digestor cerrado. É un proceso con microorganismos anaerobios, cuxos produtos son principalmente o biometano e o digestato. O biometano pode utilizarse para producir electricidade, calor e combustibles alternativos. E o digestato pode utilizarse para producir abono.
E por que non están a ser utilizados estes dous procesos de maneira xa masiva na nosa sociedade? Pois por culpa do de sempre, do diñeiro. Estes produtos que estamos a producir en estes dous procesos non teñen un alto valor engadido. Entón, a investigación na bioeconomía e no tratamento e valorización dos residuos orgánicos da nosa sociedade ten que ir dirixido a producir produtos de alto valor engadido. Un produto de alto valor engadido pode ser os bioplásticos. Os bioplásticos son materiais moi similares tanto nas súas propiedades mecánicas como térmicas aos plásticos derivados do petróleo. É dicir, veñen a sustituir os plásticos derivados do petróleo. Cal é as principales diferencias? Pois que están producidos con materiales renovables e, se son bons bioplásticos, son biodegradables. É dicir, pódense, unha vez utilizados e que non se podan reutilizar ou arranxar, pódense descompoñer mediante procesos biolóxicos para volver a ser utilizados de novo. Un exemplo de bioplástico son os PHA, o que se chaman os polihidroxialcanoatos. Son o tipo de bioplásticos que eu estou a estudar na miña universidade, no noso departamento de investigación estamos a estudiar a produción de PHA. E cal é a principal ferramenta para producir este PHA? Pois son as bacterias fototróficas púrpura, ou PPB polas súas siglas en inglés. Estos microorganismos son os microorganismos máis metabólicamente, un dos microorganismos máis metabólicamente diversos que encontramos na Terra. Poden facer casi calquera ruta metabólica que podamos imaginar. As súas principales rutas metabólicas para crecer son a ruta fotoheterotrófica, onde utilizan como fonte de enerxía a luz do sol, a parte infravermella da luz do sol como fonte de enerxía e como fonte de carbono a materia orgánica. A ruta quimioheterotrófica, onde utilizan tanto como fonte de enerxía como fonte de carbono a materia orgánica. E a fonte fotoautótrofa, onde utilizan como fonte de enerxía a luz infravermella e como fonte de carbono o CO2. E por que se chaman bacterias fototróficas púrpura? Por que o nome de púrpura? Pois moi sinxelo. Sabedes que as plantas fan a fotosíntesis mediante un orgánulo celular chamado a clorofila. A clorofila ten un color verde porque absorbe esa longitude de onda e por eso ten o color verde as plantas. Neste caso, as bacterias fototróficas púrpura ou PPB teñen un orgánulo celular que para facer a fotosíntesis absorbe a luz infravermella do sol, cuxas longitudes de onda están moi preto as longitudes de onda da cor vermella, da cor púrpura ou da cor rosada. Pero aparte das rutas metabólicas que teñen estas bacterias fototróficas púrpura para o crecemento, teñen rutas metabólicas de acumulación. Poden acumular carbono en forma de glucóxeno ou polihidroxialcanoatos, PHA, e poden acumular tamén fosfato na forma de fosfatos ou incluso sulfuro. Pero ímonos centrar solamente na acumulación de PHA, de polihidroxialcanoatos. O PHA é un biopolímero que poden acumular dentro da propia bacteria cando están a traballar nun ambiente de exceso de carbono e de exceso de enerxía. Se temos estes dos factores e estamos en falta de algún nutriente, xa sexa nitróxeno, fósforo, etc., as bacterias non poderán crecer, pero poderán acumular ese exceso de carbono en forma de un biopolímero chamado PHA. Eso é o que estamos a estudar na miña universidade, no meu departamento, para crear unha fotobiorefinería utilizando os principios da economía circular. É dicir, nós imos a utilizar unha fotobiorefinería cunha materia prima que é a FORSU, os residuos orgánicos municipais, utilizando as PPBs para acumular dentro de si mesmas, como podedes ver nesa imaxe de microscopio, acumulan dentro de si mesmas PHA que pode ser extraído para producir bioplásticos.
E cal é a principal característica destes bioplásticos? Que unha vez utilizados, reutilizados, arranxados e voltos a reutilizar, poden ser biodegradados. É dicir, mediante un proceso biolóxico poden ser biodegradados para volver a entrar dentro do proceso productivo. E cales son as fases rapidamente desta biorefinería? Pois temos a Forsu, que pasa dous pretratamentos. Un pretratamento térmico, que é unha explosión de vapor, e un pretratamento de fermentación acidogénica. Ao final destes dous pretratamentos teremos principalmente ácidos grasos. Centrifugamos a Forsu e separamos a fase líquida da sólida. A fase líquida irá ao proceso fotoheterotrófico con bacterias fototróficas púrpura para acumular a máxima porcentaxe posible de PHA, pero tamén imos a producir biohidróxeno e proteínas. E polo outro lado, a fase sólida irá a unha digestión anaerobia, na cal podemos producir biogás. Este biogás producirá nunha planta de coxeneración tanto electricidade como enerxía de calor. A enerxía de calor pode utilizarse para facer a fotobiorefinería un proceso enerxéticamente autosostible e a electricidade pode venderse. Cal é o reto que temos agora mesmo? Bueno, agora mesmo estamos a facer este proceso a nivel laboratorio. Como podedes ver aquí, temos un reactor de explosión a vapor, temos un fermentador acidogénico de laboratorio, un fotofermentador a laboratorio e a digestión anaerobia estamos a estudar en pequenas botellas. Entonces, o principal reto deste proceso, tendo en conta os nosos resultados, os cales son que na nosa fotobiorefinería estamos a reducir un 90% o volumen dos residuos orgánicos, é dicir, por cada tonelada de Forsu que recibimos na nosa fotobiorefinería, podemos reducir un 90% de residuos orgánicos, é dicir, solo un 10% acabará sendo o dixestato da digestión anaerobia. Conseguimos, gracias a esta digestión anaerobia, un proceso enerxéticamente autosostible. E producimos produtos de alto valor engadido como pode ser o PHA e hidróxeno. E o rendimento que hemos conseguido desta biorefinería é que convertimos o 12% destes residuos iniciais en PHA, é dicir, en bioplásticos. Cal é o reto que temos agora mesmo? Pois aumentar esta fotobiorefinería e levala a un proceso industrial. Fradiño e compañeiros da Universidade Nova de Lisboa xa están a estudiar este proceso en grandes piscinas ao aire libre, onde o sol afecta directamente as bacterias fototróficas púrpura e elas poden comezar a acumular carbono. E na nosa universidade temos un proxecto europeo chamado Deep Purple, no cal estamos comezando a escalar o proceso a nivel industrial para a produción de PHA, ectoína e celulosa a partir de auga residual doméstica e Forsu. Pero que de decir isto que este proceso é o mellor proceso posible para tratar a Forsu? Pois eu quero confiar que sí, pero probablemente non sexa o mellor proceso. Pero, sen dúbida, o que teño claro é que tanto a bioeconomía como a economía circular son o futuro, teñen o futuro asegurado. A bioeconomía xa é unha industria que produce máis de 780 billóns de euros ao ano en Europa. Outra noticia que acaba de saír a derradeira semana é que o Ministerio de Transición Enerxética anunciou 120 millóns para impulsar a bioeconomía en zonas de reto demográfico. E casi todas as empresas que podades coñecer están a utilizar a economía circular non soamente porque sostible, senón porque melloran as súas productividades e melloran o seu rendimento económico na súa producción. E se queredes saber algo máis sobre a economía circular e a bioeconomía en Galicia, pois, por exemplo, podedes ir a páxina web de Viratec. Que é Viratec? Pois Viratec é o Clúster Galego de Solucións Ambientais e Economía Circular. Nesta páxina podedes ver non só cal é a misión deste clúster, senón podedes ver
as áreas estratégicas que están a traballar en Galicia, e incluso podedes ver algunhas cooperativas e empresas que xa están a utilizar a economía circular e a bioeconomía en Galicia. Se tedes calquera pregunta, podedes contactalos e podedes preguntar calquera dúbida que tengades. Pero aparte deso, eu vou vos responder calquera dúbida que tengades agora, porque xa hemos rematado a nosa presentación. O primeiro que quería decir é que, como dixen ao principio, imos a xogar un xogo chamado Kahoot. Vos tedes que ir a kahoot.it, aquí tedes a páxina web, onde pedirávos o pin do xogo. Este pin do xogo é este que estou a ensinar aquí, 248394, vale? Imos a xogar unha vez rematadas as preguntas que tedes no chat de YouTube, vale? Quería poñervos aquí este pin por se queredes entrar agora no xogo e así xa non perdemos tempo despois entrar no xogo, vale? Vale, pois moi ben. Como decía ao principio, agora xa he terminado a presentación, imos a responder calquera pregunta que vos tengades sobre a bioeconomía ou a economía circular. Entón, mentras eu vou recopilando as preguntas que tengades sobre esta charla, cos meus compañeiros, tanto Inés como Xacobe, eu vou vos a poñer un vídeo da miña compañeira de Universidade, Marta, a cal vai falar sobre a investigación na economía circular e os retos que teñen as mulleres na investigación en academia. Volvemos dentro de 3 minutos. La economía circular trata de sustituir la economía lineal que se lleva desarrollando hasta el día de hoy. Realmente este modelo económico se basa en utilizar los desechos que se obtienen en el proceso productivo como materia prima para obtener nuevos productos de interés. Promueve el ahorro energético y el uso de fuentes renovables, reduce la emisión de gases de efecto invernadero y, por otro lado, también evita la escasez de materias primas que, si no utilizáramos este tipo de recursos, pues llegaría un día que se agotarían y no tendríamos suficientes. Soy Marta Paniagua, trabajo en la Universidad Rey Juan Carlos, concretamente en el Departamento de Tecnología, Química, Energética y Mecánica, y soy profesora e investigadora. Realmente yo siempre he tenido interés por la investigación y, bueno, al finalizar la carrera pues se me ofreció la oportunidad de hacer la tesis doctoral y la verdad que como me llamaba mucho la atención el tema de la investigación, pues accedí a ello. Lo que más me llamaba la atención es que no es un trabajo monótono, rutinario, de hacer todos los días lo mismo, sino que al tratarse de investigación, pues cada día haces experimentos diferentes, obtienes resultados distintos y por tanto pues hace que el trabajo sea mucho más interesante y atractivo. Nosotros a lo que nos dedicamos es en transformar distintos residuos lignocelulósicos, aquel que proviene de residuos agrícolas, agroforestales. Lo que hacemos es transformarlos, o bien esos residuos, o bien los azúcares o moléculas que obtenemos a partir de ellos, en productos que tienen un elevado interés, concretamente dedicados al biocombustible. A la sociedad, pues este cambio le afectaría, pues por ejemplo, a la hora de echar combustible, en vez de utilizar gasolina o diésel, que son los combustibles habituales hoy en día para el transporte por automóvil, pues tendríamos otro compuesto semejante con las propiedades parecidas a estos combustibles. Sin embargo, provienen de un origen renovable. Por tanto, no es algo que se vaya a agotar en cierto tiempo, sino que podríamos tener disponibilidad de él a largo plazo sin ningún tipo de problema. Y aparte también no estarían centrados en países concretos como ocurre ahora con los combustibles fósiles, sino que de estos residuos agrícolas, agroforestales, etcétera, tienen disponibilidades, pues existirían en todos los países y estarían bien distribuidos en todo el mundo. Es verdad que a día de hoy pues, el número de mujeres científicas que participan en los proyectos de investigación es todavía muy inferior al de los hombres
y que muchas veces pues, el trabajo no se le reconoce de igual manera a una mujer que a un hombre. Realmente en mi día a día esa desigualdad de género no la percibo como tal, aunque sí que es cierto que a las mujeres le cuesta más llegar a obtener altos cargos en la universidad, como por ejemplo catedrático de universidad, siendo un dato relevante pues, que aproximadamente solamente el 20% de los catedráticos son mujeres. A los jóvenes, ¿qué les diría? Pues que realmente se trata de un trabajo muy interesante. Si tienen cierta curiosidad por intentar solucionar o dar respuesta a determinados problemas medioambientales o de la sociedad. También se desarrolla mucho el espíritu crítico, el saber decidir, tomar decisiones, ir por un camino, si te confundes, ir por otro y al final hasta obtener pues, los resultados que andas buscando. Entonces, bueno, animar a todos los que tengan ese espíritu investigador y que al final, aunque resulta una carrera de fondo y se necesitan muchos años para llegar a tener pues, una estabilidad en este tipo de trabajos, pero que al final merece la pena. Bueno, xa volvemos. Espero que os gustase o vídeo. Perdoade que sea en castelán, non tiña a versión en galego. Bueno, imos agora coas preguntas. A primeira pregunta que os meus compañeiros estanme a dicir é: Cristina Martínez pregunta: Hola, noraboa pola charla, gracias. Como é o proceso para retirar o PHA das bacterias? Vale, unha vez temos o cultivo de bacterias fototróficas púrpura con acumulación grande de PHA, o que temos que facer é digerir este proceso, este cultivo nun proceso ácido e logo eliminar ou extraer este PHA cun disolvente orgánico, o cal pode extraer o PHA e eliminar a parte orgánica das bacterias e quedar soamente con este biopolímero e, unha vez teñamos soamente este biopolímero, recristalizalo para poder facer o bioplástico. É unha moi boa pregunta, a cal aínda estamos a estudiar cal é o mellor proceso, cal é o mellor disolvente orgánico, cal é o mellor proceso sostible para extraer este PHA. Outra pregunta de María Díaz é: cales serían os pequenos xestos que podemos facer na nosa vida cotiá para promover a economía circular? Vale, pois pequenos xestos, xa sabedes o que é a economía circular. A economía circular basease nun modelo productivo e o seu obxectivo é alongar a vida dos nosos produtos e materiais o máximo posible. Ergo, nós, cando estamos a consumir como consumidores, temos que pensar cal é o produto que máis duración vai ter, cal é o produto que pode ser reutilizado, reparado, arranxado ou reciclado. E, a parte diso, pois tamén temos que pensar que temos que ter un consumo de cercanía. É dicir, é mellor consumir unha mazá producida en Galicia que unha mazá producida noutro continente. Simplemente non porque sexan mellores ou peores, simplemente porque teñen un consumo enerxético de distribución moito máis pequeno. Outra pregunta: como poderíamos provocar un movimento social que de verdade puidese cambiar o noso modelo económico? Como tería que ser ese movimento? Moitas gracias ao IES Fontamiñá por esa pregunta. O Gallao soubera como pode facerse un movimento social para cambiar o modelo productivo. Eu creo que o modelo productivo vai mudar sí ou sí. O petróleo non está a esgotarse, pero está a subir o seu prezo. As materias primas que utilizamos para todo o noso modelo productivo, para os nosos móviles, para a nosa electrónica, non están a esgotarse, pero sen dúbida chegará un momento onde o seu precio vai a comezar a subir. Chegará un momento onde os nosos procesos de reutilización, reciclaxe e recuperación da materia prima serán máis económicamente viables que o modelo lineal de produción no cal estemos a tirar o lixo todo o rato
os nosos produtos e procesos. E vou mirar se hai algunha pregunta máis. Sofía pregunta: a gran escala sería rentable a economía circular? Esta é moi boa pregunta. A economía circular funciona mellor cando é a menor escala. Quero dicir, temos que crear un texido económico e social no cal haya tanto empresas como cooperativas como persoas que dedíquense tanto a arranxar como a recuperar como a reciclar os nosos produtos. É dicir, temos que pasar dun modelo de producción masivo a un modelo de producción distribuído. Este tipo de modelo de producción é moito máis sostible tanto enerxéticamente como económicamente como medioambientalmente. Isto é un reto moi grande. Non hai tendas onde podas ir a arranxar os teus produtos agora mesmo en Galicia. Temos que volver a crear este tecido económico e social onde haxa tendas de cercanía onde poidamos arranxar os nosos produtos. Ou outra forma de crear unha economía circular é que os produtores dos nosos produtos sexan os encargados de arranxar os produtos que producen. É dicir, un productor de móvil, como pode ser Apple, ten que estar encargado de ser capaz de reparar o seu produto. Ten que ser capaz de reutilizar o seu produto. E no último caso, ten que ser capaz de reciclar o seu produto ao 100%. É dicir, ten que ser responsable non solamente de producir bons produtos de consumo ou bens de consumo, ten que ser responsable de reparar, arranxar e reutilizar esos produtos. Vale? Vale, Federico Carmona pregunta que modelo económico sería o mellor. Bueno, o modelo económico se refire a modelo productivo, o mellor modelo económico é a economía circular. Como xa dixen, a economía lineal é directamente un modelo de extraer, producir, consumir e tirar, esquecéndonos do que está a pasar co produto final. Temos que mudar ese proceso económico cara a un proceso económico circular onde todo o que estemos a producir ten que diseñarse de tal maneira que podase reutilizar, arranxar ou reciclar. Vale, agora mesmo vou a pasar xa a volver a ensinar cal é o pin do xogo. Vedes que o pin do xogo é 248.394, vale? Xa temos máis de 230 xogadores e vou a ver un minutiño máis a ver se hai algunha outra pregunta no chat de YouTube antes de comezar a xogar, vale? Teño que decirvos que quizá a emisión ten unha latencia dunhos 10 segundos, é dicir, vades a xogar antes vos do que va a aparecer na pantalla, vale? Eu, cando comece o xogo, va a aparecer ese xogo nos vosos móviles ou nos voso ordenador antes que na emisión de YouTube, vale? Temos que intentar que iso non afecte demasiado o xogo, vale? Estánme a decir que o vídeo conxélase un pouco. Vou intentar cerrar o resto de pantallas que teño para que funcione mellor, pero non sei agora mesmo o que teño que facer. Outras preguntas. Sofía pregunta: pensas que na antigüedade, cando a xente vivía no rural, era máis sostible? Grazas. Os alumnos de STEM do IES Sofía Casanova. Vale. Podemos decir que nas sociedades antigamente tiñan que sobrevivir dunha maneira máis sostible porque non tiñan outra forma. Eso quere decir que a vida anteriormente era mellor que agora? Pois probablemente non. A vida era peor. Pero era unha maneira de vivir máis sostible porque non tiñan máis recursos que os que ofrecía a natureza. E se esgotaban esos recursos, a natureza non producía esos recursos nunca máis, ergo non podían aproveitarse desos recursos. Entón,
Pódese decir que a vida no rural era máis sostible? Pois pódese decir que sí, porque aproveitábase todo o que producían para volver a producir o ano seguinte novos produtos, novos alimentos, novos materiais. Así que sí. Pero se a pregunta é se vivían mellor, bueno, depende. E por último, pensa... no. É a última pregunta xa. Vale. Pois imos comezar o xogo. Xa están máis de 260 persoas preparadas para xogar, vale? Estánme a decir que o vídeo está un pouco parado. Vou a intentar cos axustes da emisión que a emisión sexa un pouco máis fluida, pero non sei se vou a ser capaz. A ver... Ok. Bueno. Xa estamos. Hai máis de 270 persoas preparadas para xogar. Vou vos a dar uns últimos 30 segundos para xogar, vale? A ver se chegamos a 300 persoas. A ver se somos capaces. E unha vez cheguemos... Bueno, parece que están a disminuir as persoas que están a xogar, así que podemos comezar a xogar xa. Vale. Pois empezamos o xogo. Van a ser 15 preguntas sobre economía circular e bioeconomía. Tédelas no voso ordenador. E a primeira pregunta é: canta superficie necesitaría España para satisfacer o seu consumo? Como vos digo, tedes 20 segundos para responder esta pregunta. Parece que non respondíchedes demasiados a pregunta. Bueno, respondíchedes maioritariamente a resposta correcta, que é que é 2 veces a superficie que necesita España para satisfacer o seu consumo, vale? Tede en conta que tedes que responder nos 20 segundos que tedes para responder, senón a pregunta pasa e non obtedes ningún punto, vale? Tamén tedes que saber que se respondedes máis rápido obtedes máis puntuación que se respondedes lento. Seguinte pregunta. Bueno, o que respondeu máis rápido foi Pablo BT, esta pregunta, vale? A seguinte pregunta é: despois do uso dun produto, a economía circular tenta primeiro, e as opcións son reciclar o produto, diseñar un novo produto, reutilizar ou reparar o produto, ou producir novos produtos, vale? Recordade que tedes que contestar o máis rápido posible as respostas, vale? Xa vexo que agora sí que están a responderse moito máis rápido, xa levamos máis de 50 respostas. Vale, a resposta obviamente era reutilizar ou reparar o produto, vale? E a maioría de vos respondechedes ben e reutilizar ou reparar o produto. Segue... no, a primeira agora mesmo é Idaria. A seguinte pregunta é... Imos a vela. Despois da súa reutilización, a vieira galega pode reciclarse como? E tedes outra vez 4 opcións. As opcións son como enmienda do chan para corregir o pH do solo, botando a mar como biocombustible, ou non se pode reutilizar ou reciclar. Pois, obviamente, a resposta era como enmienda do chan para corregir o pH. Como xa dixen na charla, o pH ou a terra en Galicia é principalmente ácida e pode utilizarse este óxido de calcio para
enmendar a terra. A Idara sigue sendo a primeira entre todos os concursantes. A seguinte pregunta, a pregunta 4, é: a economía circular afecta a... A economía circular pode afectar a bioeconomía soamente o cambio climático, o modelo productivo da sociedade e o medio ambiente, e a certos sectores como o textil ou electrónica. Cal sería a resposta correcta? Rematou o tempo. A resposta correcta obviamente é o modelo productivo da sociedade e o medio ambiente. E Idaria sigue indo de primeira no xogo. A ver, a seguinte pregunta é: nas biorrefinerías de segunda e terceira xeración, úsanse azúcares facilmente digeribles, compiten coa comida pola terra arable e úsanse principalmente residuos como materia prima, ou consúmese moita enerxía. A resposta é: úsanse principalmente residuos como materia prima, obviamente. Vale? Xa sabemos que un dos mellores residuos para utilizar son os residuos sólidos urbanos, que son un dos residuos máis abundantes e fáciles de utilizar na nosa sociedade. E sigue de primeira a Daira con 3.660 puntos. A ver a seguinte pregunta. Na Galicia prodúcense de media cerca de 400 kg de residuos por ano e por persona, debaixo da media nacional. 400 kg por ano e por persona por enriba da media nacional. Cerca de 500 kg de residuos por ano e por persona por enriba da media nacional ou por debaixo da media nacional. Cal é a vosa resposta? Pois a vosa resposta é que en Galicia prodúcense cerca de 400 kg de residuos urbanos o ano por persona por debaixo da media nacional, que é máis cerca de 500 kg. Vale? Case todas as preguntas estades a responder maioritariamente a correcta, así que noraboa. A seguinte pregunta é: aforsu significa residuos sólidos urbanos, a fracción orgánica dos residuos sólidos urbanos, residuos orgánicos agrícolas, residuos orgánicos da pesca. Que significa? Tedes outros 5 segundos para responder. Obviamente significa a fracción orgánica dos residuos sólidos urbanos. Vale? A ver cantos acertáchedes. A maioría. Moi ben. Pois seguimos. Estamos xa máis da metade do xogo. De que cor será a recipiente para a recollida selectiva da materia orgánica? Vale? O cor será vermello, azul, marrón ou verde. Vale? Podedes responder. Agora mesmo non sei se está a verse esta misión ou non, quizá estamos a xogar, pero estades respondendo máis de 50 personas por pregunta, co cal eu vou a seguir xogando. E a resposta, obviamente, era de cor marrón. Vale? A ver se a maioría acertáchedes ou non. A maioría acertáchedes, que é de cor marrón. Moi ben. A novena pregunta é: que fracción dos residuos urbanos trátanse mediante digestión anaerobia ou compostaxe? Vale? Tedes un 60%, un 17%, un 11% ou un 37%. Tedes 5 segundos máis para contestar e a resposta correcta é un 17% dos residuos urbanos trátanse mediante digestión anaerobia ou compostaxe. Sigue sendo un porcentaxe demasiado baixo. Vale? E a ver se a maioría acertáchedes, pero menos maioría que a vez anterior. Vale? E a pregunta 10 de 14 é: o compostaxe é, a súa definición é un proceso biolóxico aerobio, un proceso biolóxico anaerobio,
un proceso que mellora a escala industrial ou un proceso mecánico? Cal é a vosa resposta? Imos a ver. É un proceso biolóxico anaerobio. É dicir, utiliza oxígeno para degradar a materia orgánica. A maioría acertache, desde novo. Moi bo traballo. Estamos xa na pregunta 11 de 14. A digestión anaerobia é, de novo, é un proceso con microorganismos anaerobios onde prodúcese biometano e disestato. É un proceso con microorganismos anaerobios onde prodúcese soamente biometano, un proceso con microorganismos aerobios ou un proceso químico para producir o biometano. É un proceso con microorganismos anaerobios onde prodúcese biometano e disestato. Vale? A ver se acertades a maioría ou non. Pois, esta é a primeira pregunta onde non acertachedes a maioría. É un proceso con microorganismos anaerobios onde prodúcese biometano e un disestato. Vale? A Daira sigue sendo a primeira xogadora, é a que máis é acertado por agora, é máis rápido de acertado. Vamos a ver se sigue a primeira ao final do xogo. Os bioplásticos son derivados do petróleo, degrádanse mediante procesos biolóxicos, son sempre de cor verde ou proceden de materias primas non renovables. Vale? Podedes responder. Os bioplásticos degrádanse mediante procesos biolóxicos, vale? E poden volver a entrar no ciclo de producción da economía circular. Vale. A penúltima pregunta é: as bacterias fototróficas púrpura son os microorganismos máis metabólicamente diversos do planeta, teñen un metabolismo aerobio, teñen un metabolismo únicamente fototrófico ou son de cor verde. Cal é a vosa resposta? Pois, obviamente, son un dos microorganismos máis metabólicamente diversos do planeta. É por eso que é moi interesante usalos para procesos de valorización de residuos sólidos orgánicos. Moi ben, a maioría de vos acertou a resposta. E a última resposta é, ou a última pregunta, perdón, é: as PPB acumulan pHA cando? Están nun ambiente de exceso de nutrientes, carbono e enerxía, cando elas queren, cando están nun ambiente de exceso de enerxía e nutrientes pero falta de carbono, ou cando están nun ambiente con exceso de enerxía e carbono pero falta de nutrientes. Cal é a vosa resposta? Obviamente a resposta correcta é que están nun ambiente con exceso de enerxía e carbono, pero falta de nutrientes, é dicir, como lles falta nutrientes non poden crecer, pero acumulan ese carbono gracias á enerxía en forma de pHA, e non acertache desa maioría, pero case. Moi ben, bo traballo. E os gañadores deste xogo foron, en tercer lugar, Davidson. No segundo lugar, Ainhoa, e no primeiro lugar, imos a ver, Idaira. Idaira levaba no primeiro posto durante todo o xogo, así que moitas felicidades por ser a persoa que máis sabe sobre economía circular e bioeconomía e un pouquiño sobre as estrategias de valorización que estamos a estudar na nosa universidade. Bueno, pois cerramos o xogo. E por último, voume despedir, xa non hai ninguna dúbida máis. Sinto se ha habido algún problema de conexión durante a retransmisión,
creo que o xogo era moi complicado de levar a cabo, tendo en conta que temos unha latencia, unha diferencia entre o momento de emisión e o momento do xogo, pero espero que polo menos as máis de 50 personas que estiveron xogando o xogo pasáralo ben, e enhoraboa a Ainara, para polo seu premio como a mellor xogadora e a mellor é a persoa que máis sabe sobre economía circular e bioeconomía. Bueno, con isto cerro a emisión. Moitas gracias por estar aí, moitas gracias aos meus compañeiros Inés e Xacobe por axudarme a emitir esta xornada. Recoméndoos volver a ver algunha das emisións que xa tedes gravadas no canle de YouTube de IGA Ciencia, e se tedes calquera pregunta podedes preguntar no correo de IGA Ciencia ou podedes preguntar no meu correo que vou ensinar ao finalizar esta sesión. Bueno, moitas gracias a todos por aguantar, xa levamos máis dunha hora emitindo, e me despido. Moitas gracias a todos e un saúdo.